Bien, bos días. Damos comezo entonces a sesión ordinaria do 27 de novembro de 2025. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Si notastes algún erro ou algo que este mal? Non? Vale. Aprobamos por unanimidade, entonces. Vale. Perfecto. Vale. Segundo punto, asuntos de urxencia. Metí este punto por se había alguna novidade de última hora. Precisamente acabo de estar falando co capitán da compañía. En principio non houve ninguna novidade. Entonces, eu, por miña parte, por nosa parte, non hai ningún punto de urxencia. Pero co capitán da compañía da Guardia Civil. Da Guardia Civil. Bueno, esa é unha pregunta que traemos para rogos e preguntas. Despois nos explica a situación. Vale. Xa digo, quedábame metemos este punto precisamente para eso, por si acaso nestes días anteriores ao pleno había algunha novidade para poder meter un punto a última hora a tratar. En principio non hai ninguna novidade, é o que me acaba de trasladar o capitán, entonces considero que non temos que meter ningún punto, por lo menos por parte nosa. Vos non tedes ningún asunto de urxencia. Vale. Terceiro punto, dación de conta de reparos de intervención. Según contempla a lei, temos que dar de conta ao pleno dun reparo feito por o compañero que está exercendo hoxe as funcións de secretario accidental. Puidesteslle botar unha ollada á documentación que tuvestes a vosa disposición. Tedes alguna intervención que facer? Sí, eu teño varias preguntas que lle facer. Vale. O reparo que se presenta é por as certificacións de obra de julio e de agosto da obra da residencia de maiores. Gustaríame saber por que a empresa non presentou as facturas, se presenta certificacións. Ten máis preguntas? Sí, usted faga a súa intervención e despois, unha vez que termine a súa intervención, eu interveño. A mí gustaríame saber por que a empresa non presentou as facturas, porque a presentación das facturas é un trámite fiscal que se require sempre para dar a orden de pago. Neste caso, presenta unha certificación do número 1 de julio de 2025 por un importe de 16.008,49 euros e unha certificación número 2 de agosto por un importe de 129.952,24 euros. Traballos que xa teñen feitos. Vale, a miña dúda é por que se presentan certificacións e non se presentan facturas. Pediulle vostede que presentara as facturas. Deuselle orde de pago, máis que nada, porque aquí na información que ven non aparece especificado se lle deu orden de pago ou non. Aparece especificado que se genera unha suspensión e que despois se deriva ao alcalde para que levante o reparo. Eu recórdome que cando se nos chamou en setembro, porque tiñamos que ter o pleno ordinario o día 25 de setembro, comentouseme por teléfono que non era necesario, que non había nada que tramitar, que había decretos. Vale, resulta que nos encontramos con que na documentación que temos a nosa disposición neste pleno, a resolución da alcaldía é de fecha 24 de setembro. Nós tiñamos que ter o pleno 25 de setembro. O sea, isto, naquel pleno xa se sabía que había un reparo para as obras da residencia. Púdose ter convocado o pleno ordinario como había que convocalo para levar isto. Esperouse a este de novembro. Chámame a atención que, iniciándose as obras hai 2 ou 3 meses, xa entremos nun reparo para abonar
os custos do que se está facendo, dos traballos que se están facendo. E chámame a atención porque a min gustaríame saber se esta vai ser a tónica que se vai levar daqui a todos os meses, cada mes presentar unha certificación, preparar un reparo, co alcalde levanta o reparo e pagarle a empresa. Porque realmente non entendo que se faga isto nunha obra de semellante envergadura con un presuposto tan elevado, porque a lei especifica claramente que hai que seguir un cauce. E aparte, e máis, documentación presentada a certificación de obra pola residencia. Na parte inferior de abaixo pon por parte do Concello de Cercedo-Cotobade. Estamos en Cercedo-Cotobade ou estamos en Trasmiras? Isto na documentación que temos a nosa disposición, pono aquí abaixo. Vostede revisou a documentación e non o viu, non? Me imagino. E máis, vou máis alá porque resulta que fai un par de meses nun dos plenos que tivemos donde vostede traía o convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e de Benestar e o Concello de Trasmiras para o financiamento da construción da residencia de maiores do Concello de Trasmiras, recoñece ou non? É o convenio que nos trouxe a pleno. Naquel pleno, vostede dedicouse a ler un par de puntos que eran os importantes. Entre eles, eu recórdome perfectísimamente, estaba quinta, xustificación e pagamento. Voullo ler, que seguro que vostede se acorda, pero voulle poñer o que pon o convenio de colaboración do consorcio, que isto é o que nos atemos que ter para xustificar o 1.200.000 euros que nos dan dos fondos Next Generation europeos. Vale, e isto é un dos requisitos que aparece estipulado no convenio para a xustificación de pagamento. E pon, o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar efectuará o pagamento das contías comprometidas en favor do Concello, unha vez que o Concello teña contabilizado o recoñecemento das obrigas polo órgano competente da entidade local. Para o cal, con carácter preferente, deberá chegar as facturas referentes ao gasto realizado para a execución deste investimento, que deberán ir acompañadas dunha certificación expedida polo órgano correspondente da corporación local beneficiaria. Ben, temos un reparo porque se presentan as certificacións das obras que fixo ata agora a empresa Coviastec. Non hai facturas, porque aquí pon moi claro no informe de intervención que non se presentaron facturas. Levanta vostede o reparo, asume vostede as consecuencias de levantar un reparo e dá, non sei, supostamente, me imagino que tamén dará orden ao pagamento. Donde están as facturas? Por que a empresa non presenta as facturas? Acábolle de dicir que é un requisito indispensable no convenio que firmamos co consorcio, polo que se nos adxudica 1.200.000 euros de axuda. E vou máis alá, se isto é transparencia, cando isto se nos pudo ter informado xa en setembro no pleno ordinario que tiñamos que ter celebrado, que eu, a boa fe, dixen, si non hai nada que tratar, non pasa nada, aplazámolo, pero sí que había que tratar, porque estamos vendo documentación fechada desa semana na que se tiña que ter realizado o pleno e non se fixo. Si isto é transparencia, isto é boa fe, a min explícomo vostede, pero para min aquí hai unha mala fe en ocultar non sabemos o que, pero dende logo que se a empresa fai obras e se está facendo, a vista está de todo o mundo, o lóxico é que presenta as facturas, e máis cando estamos xogando con subvencións de varias administracións locais que nos pedirán conta delas, e se isto vai implicar que eso xenere un risco, nós non imos ser partícipes, Terminou? Sí. Bien, empezo por o final. Vostedes non son partícipes desde un principio, desde o punto de vista que se este grupo de goberno se guiara por vostede, incluso, digo máis, por os informes que xa foron presentados neste Concello, o Concello de Trasmiras non tería a residencia que vai a ter. Iso é a realidade. Porque non podería ter. Porque iso foi o que vostedes dixeron xa desde un principio. E intentaron por todas as trabas para que esta residencia non se fixera. É a política que saben facer. Outra cousa non saben facer.
Non hai proxecto, non hai positivo, non hai nada. Despois de todos os anos que levan vostede en política e vostedes, ainda non sei cal é o seu proxecto para Trasmiras. É que ainda non o sei. E gustaríame como veciño de Trasmiras sabelo. Iso primeiro. Bien, unha vez aclarado o último punto, porque é o que tiña máis fresco, o seguinte, as seguintes explicacións son moi sinxelas. Plantéasenos unha dúda non solamente ao Concello de Trasmiras, senón a outros concellos, no que nos pomos de acordo todos os concellos e vamos facendo todos máis ou menos o mesmo. Pómonos en contacto co Consorcio Galego, que ao fin e ao cabo é o que ten a última palabra. E nos, o Concello de Trasmiras, concretamente, está facendo o que lle dice o Consorcio Galego, que é a quen lle temos que xustificar. E eu é a quen lle fago caso, claro. Non lle fago nin a vostede, nin a naide que se lle parece. Porque é a quen lle teño que dar contas e é a quen lle teño que digamos, xustificar. A partir de aí, plantéasenos a posibilidade de que a lei contempla a posibilidade de evitar o pagamento de IVA nestas facturas. Entonces, pedimos informe á Diputación Provincial de Ourense, pedimos informe a Consorcio Galego, pero como ningún, usted terá moi clara a lei, pero nin na Diputación nin no Consorcio Galego eu ben claro. Entonces, queda no aire, queda a dúda de que poida ter razón o que reclama a empresa. Entonces, con vistas a que poida ter razón a empresa no requerimento de que non é necesario presentar a factura e que se poidan facer os pagamentos a cargo dunha certificación, porque sí que se poden facer, depende en que condicións. No caso de que se faga, de que se presente factura que poida non ter IVA, eu co fin de que non se retrase a obra. Ustedes dicían que non daba tempo, non sei se recorda. Ustedes dicían que o cambio que íbamos a facer, que non daba tempo de facer. Eu penso que sí, que vai facer, que vai dar tempo e que a obra da residencia que vai ser entregada en tempo e forma. A vista está. Co fin de que non se retrase e, sobre todo, co fin de que o compañeiro que hoxe está, digamos, como responsable dese expediente, que é o secretario occidental, a mellor maneira de que se cubra é facendo este reparo. Entonces eu, evidentemente, claro que dixen, asumo eu o risco de que non se pare a obra e de facer o pagamento. A día de hoxe están as facturas presentadas según nos pide Consorcio, está xustificada a anualidade do día a día de hoxe. Da parte que lle toca este ano a Trasmiras, para o seu adianto, para que lle queden ustedes tranquilos e todos os veciños de que a obra non se vai a paralizar e que non vai haber problema algún con respecto á residencia. Felicitar a empresa, xa que vai a un ritmo de obras bastante bo, que a verdade é que, igual que todos os veciños se sorprenden, tamén me sorprendo eu, de que en tan pouco tempo que adiantaran e avanzaran tanto as obras. Ben, con respecto a eso, repito,
asumo eu o risco de non paralizar a obra e darlle pa diante os trámites para que non se perda nin un día de traballo. Neste caso, o calquera consecuencia que poida haber, o compañeiro Valerio, que é o que está hoxe como secretario accidental, non vai a ter ninguna consecuencia nin ningún problema. Que a mí tamén me importa moito eso, xa que quero agradecer públicamente que conste en acta a súa implicación e o seu mérito, todo o tempo e os quebradeiros de cabeza que está tendo con este expediente. Evidentemente, eu tamén non asumo riscos por asumilos. Home, teño familia e teño vida. Ainda que a vostedes non te importe. Eu pido os meus informes xurídicos para avalar a decisión que eu tomei. Peso se contratou tamén un asesor xurídico que respalde os riscos que podemos asumir. Entonces, partindo desa base, a día de hoxe, xa lle digo, a anualidade que nos corresponde xustificar este ano, que serían 300.000 euros, se mal non me engano, estaría máis que coberta, xa que, se mal non recordo, creo que estamos falando de que estarían, ca suma das distintas certificacións, estaríamos falando de máis cartos. Evidentemente, a obra foi máis que os 300.000 euros. Entón, a partir de aí, é como está a día de hoxe ese expediente. O que serían os compromisos adquiridos nese convenio de pagar contrafacturas estaría coberto, e a cuantía que nos exige o consorcio de xustificar neste ano, nesta anualidade, estaría xa, se mal non me equivoco, xustificado. Si dice 300.000 euros, son 16 máis 129. Como? Si dice que son 300.000 euros a anualidade deste ano, non está xustificada, porque son 16 máis 129.000, o que temos aquí. O que teñen aí. Vale. Perfecto. Pois entón, especifique usted tamén. Non, eu estou falando porque eu sei. Porque estamos no pleno de hoxe, non estamos no de decembro. Perfecto, pero cando foi convocado o pleno? O venres. O venres. Do venres hasta hoxe pasaron... Cantos días? 6, 7 ou 5. Nestes 5 días houve novedades. Entonces, xa lle digo, con respecto ao de Cervedo Cotobade, creo que xa está correxido. Non? Sí, vale. Copia pega na certificación. Advertindo o error. Pido disculpas, pero bueno, está aquí. Modificaronas, eso. Pero bueno, si a documentación hai que revisarla antes de meterla. Non, meteron eles por sete. Correcto. Perfecto. Hai transparencia. Sí, transparencia. Transparencia a súa, que había que convocar o pleno 25 de setembro e tiña documentación do 24 de setembro, xa sabía que había que facer un reparo. Mire, podo facerlle algunha pregunta máis? Si, con respecto a este porque non me punto, contestou a todo o que lle preguntei. Que máis me faltou? As seguintes xustificacións da obra van vir tamén con certificación? O que vai ser, eu non o sei. Vai abrir reparos habitualmente cada vez que se presenta unha certificación á empresa? Sempre en cuando sea por o ben de que o obxectivo de que o Concello de Trasmiras teña a residencia que merece, sí. Perfecto. Cando nos acusa de que poñemos trabas, cando faga ese tipo de acusacións, presente actas nas que votemos en contra, presente emendas que... Non acabei, perdón, que me deu a turno a palabra. Non, eu non lle din, colleu na usted porque sí. Sí, que me dixo que sí, e vostede xa terminaba. Colleu na usted porque sí, como sempre. Se non lle importa, vou seguir, porque cando usted falou, eu escoiteino. Vale, cando pon dice que son trabas, resulta que non pomos trabas, o que nos gusta son as cousas clariñas, vale? E o que non se pode empezar é unha obra xa con un reparo, na primeira factura que nos presentan. É que eso non ten lógica, as cousas hai que facelas ben. E nós queremos unha residencia ben feita.
En forma e en plazo, evidentemente. Xa que vostede... Perdone que me dé a risa. Non estamos nun bar, estamos nunha mesa dun pleno, eh? Eso dixo vale, moitas pois veces. agora lle repito a vostede, porque é vostede o que se está rindo. Eu tómame moi en serio isto. A mí o que non me ten lógica é empezar unha construcción dunha residencia xa tendo problemas e xa poñendo reparos de intervención. Por favor, que conste tamén o informe que vostede engadiu, que conste en ata, vale, porque as atas son públicas. Entonces queremos que tamén conste en ata. Quero lle preguntar se eso vai ser habitual. Se ven po pleno. Si eso vai ser habitual, transcribido na ata, que usted non se entera porque non as lee, claro, evidentemente. Vai ser habitual que cada vez que presenten unha certificación se presente un reparo? Xa lle digo que cando sea que se presente calquera problema, daráselle unha solución. En canto non teña problema, non hai solución que lle vai a dar. Que quere? Por a tirita antes da ferida? Non estou preguntando como vai proceder a partir de agora. Usted pode preguntar o que queira. Pois é o que lle estou facendo, estou Non lle podería responder ao que vai ser. Eu podolle responder do que for. Ou voulle querer que lle responda o que vai ser. A dinámica queremos sabelo. O que vai ser. É como lle vou responder o que vai ser. E di que segue. Vostede dixo que falou co consorcio. Algo máis? Eu linlle o convenio que vostede trouxe a esta mesa de pleno e pon que hai que presentar facturas. Vostede falou co consorcio e dixolle que o tema da justificación valía perfectamente, simple e llanamente a certificación de obra. Pregunto. Estoulle dicindo que a día de hoxe a anualidade deste ano está xustificada conforme nos dixo o consorcio. Punto. Vale. Usted pregunta o que quere e eu respondo o que quere. Perfecto. E hoxe, a día de hoxe, está a anualidade deste ano conforme nos dixo o consorcio, que é a quen lle teño que rendir cuentas. Sí, claro. Perfecto. Vale. Bien. Punto número 4. Dación de conta do informe anual de control interno de 2024. Dar conta ao pleno de que foron remitidas os informes pertinentes ás plataformas que temos da obligación. Punto número 5. Decretos e resolucións. Teño os decretos e resolucións no seu poder. Algo que comentar? Vale. Decreto 37. Estudio xeotécnico hidroxeólico para o cemiterio de Vilaseca. Hidrolóxico. Decreto 41. Sondaxes arqueolóxicas previas. Permítame corrixila. Sondeos geotécnicos e hidrolóxicos. Pois explíquenolo agora. Xa que é tan técnico, despois. Explíqueme o 37 e o 41. Que son esas probas ou eses estudios? Lea todo o que teña que ler e interveña todo o que teña que intervir, que quen hasta o momento o alcalde son eu e quen leva o pleno son eu. Continúo. Continúe. Vale, pois explíquenos os dous o 37 e o 41, que fai referencia ao cemiterio que se vai facer en Vilaseca. Vale, despois tamén teño o decreto 67 e o decreto 87. Hai dous decretos de dietas do alcalde, un por 516,28 euros e outro por 542,28 euros. Cando saia do pleno vou mirar ca súa autorización como xustifica vostede as súas dietas. Me imagino que serán de viaxes, comidas, etc. Decreto 55. Contratación, suministro mobiliario, escola de música na Casa da Cultura. Vale, gustaríame saber porque, por exemplo, a esta obra se lle deu a unha empresa e non se lle deu a opción
algúns dos veciños autónomos que temos no concello que estarían interesados en facela. Entonces, neste caso, adxudicouse a esta empresa, pois non sei por qué, gustaríame saber o porqué a esa empresa. Si foi que presentou unha proposta, se recurriu vostede a ela, ou como accedeu a empresa a esa obra. Terminou? Sí, Bien. eu sí. Pois agora toca a min. Ben, con respecto ao cemiterio de Vilaseca, o plan xeral permitiunos facer un plan parcial. Ese plan parcial requiere uns trámites entre os que están. O plan parcial foi aprobado. Unha vez, para poder desenrolar ese plan parcial, necesitamos uns informes e uns estudios que nos permitan facer o proxecto de execución. O que nos exige a lei é un primeiro estudio xeotécnico e hidráulico, que foi o que se contratou no primeiro decreto, e agora, últimamente, contratouse o estudio arqueolóxico. Por suerte, temos xa aprobado o estudio arqueolóxico, e nos vindeiros días faránse as catas mecanizadas. Facemos conta, ou a miña previsión é que se empece a construir no próximo ano. Iso é o que me gustaría darlle traslado ás familias que están pendientes de este servicio que, por desgracia, temos lo que ter. O proxecto está pendiente para rematar os últimos cálculos, está pendiente destes estudios, e unha vez que estén estes estudios feitos, o arqueolóxico, que é o que está por terminar, sería xa o último trámite que necesitaríamos para poder adxudicar a obra. Con respecto aos comentarios das dietas, porque non deixan de ser comentarios, son kilómetros, porque este alcalde non pasa ninguna dieta. Non é porque non coma, eu comer como, pero como na miña casa. E se algún día vou comer cun amigo, ou invita a ir ou invito eu, pero non pago o Concello de Trasmiras. Así que non dei a entender o que non é. Porque é o que fan. Dan a entender. Pero quero deixar moi claro. Neste Concello, a ver se atopa usted algunha factura de algún restaurante no que eu, por comer en Santiago, despois dunha reunión, paso a dieta. Porque os veciños saben o que saben diferenciar a dieta dos kilómetros. Pero usted prefiere chamarlle dieta. Pono aí, no decreto, leo. Sabe perfectamente que non paso dietas. Sabe-o perfectamente. Porque non paso dietas. Se me apetece a comer no camiño, pago eu. Non fai falta que me pago o ayuntamiento. Dietas e comer e kilometraxe. A ver se aprende. Kilometraxe. As dúas? É o que paso. Non é de comidas. Como dixo usted, deixou cair así. Non, pregunteille. Non. Entonces, están ali os kilómetros. Cas facturas de parking e cas facturas de autovía. Perfecto. Autovía non, autopista. Entonces, evidentemente pode haber algún error. Seguramente. Porque é que son despistado e moitos perdem. Entonces os que non perdo non os paso. Só paso os que
quedan por ali por coche. Vale. Que máis? Faltábame algo por aí. Mobiliario de oficina. Mobiliario de oficina é que po que lle parece sabes a lei e po que non lle parece non se sabe a lei. As obras menores de 15.000 euros invitamos. Eu podo adiantar e podo dicir que non me visitou ningún veciño de Trasminas, ningún veciño de Trasminas para dicirme, oye, eu vendo material de oficina. Ningún. E digo yo de verdade. De Trasmiras ou do Concello, No, Pero no. conoce algunha empresa que traballe en mobiliario Do Concello. de vecino? Do Concello. Eu sei de alguén que podería facelo. No, digo... Pero sabe usted. Sí, sí. Algunha Sabe empresa- usted. algunha Pero empresa- veo esa empresa a falar Sí. comigo. E presentárseme e dicirme, oye, que eu levo esta mercancía. Eu podo suministrarvos este. Eu invitaría. Pero vostede non conoce a que se dedican os nosos veciños que son A autónomos? todos non. A todos non. A todos non. Pero é que vamos a ver, é que usted vive nun mundo paralelo, macho. cando pide presupostos a X empresas, porque a uns sí e a outros non? Pero porque mo permite a lei. Porque mo permite a lei. Porque me dice a lei que eu podo pedirlle 3 ofertas a 3 empresas. Vale, por que recurrimos Porque yo a te- empresas da fora do Concello se estemos aquí? Pero é que se estou dicindo que non me consta ninguna empresa no Concello que venda ese material de oficina. Pois caes un pouquiño. Non teño que pensar, dígame usted. Faga capacidade que pagan impostos Dígame por as usted. actividades. Mire, Dígame as usted. actividades que Dígame pagan usted. impostos e mire que pode ser. Dígame usted. E busque. Dígame usted. E busque. Dígame usted, porque eu non o sei. Bueno, pois yo direi no momento que yo teña que decir. Entonces... Eu sei perfectamente quen é, porque eu vivo neste concello e máis ou menos conozco Perfecto. os autónomos que pagan Pois dígalle, impostos as non fai actividades falta que que me ten. diga, non fai falta que me diga. Non fai falta que mo diga. Dígalle a esa persona, directamente. Sí. Por lo menos vai te presentar un do alcalde e dille ao que te dedicas. Xa están escoitando que se grava en directo. Perfecto. Entón xa está. Porque non o sei, non conozco a naide que leve material de oficina. É que non conozco a naide. Conozco as empresas que hai no Concello. As empresas que hai no Concello. Se hai unha persona do Concello que traballe nunha empresa en particular, en Ourense, en Xinzo ou donde sea, eu a día de hoxe non sei quen é esa persona. Non dixen personas, dixen autónomos. Ou autónomo que venda material de oficina. Que venda material de oficina. Ou que o faga. Que venda material de oficina. E homologado. Eso teríades que falar con No, él. eso tería... Eso é a Ou primeira cousa... volo tería que expoñer Esa é a él. primeira cousa que hai que Ou mirar. eles, ou Madre elas. mía. Si vamos Vale, por- xa sei por onde vai. Si vamos Xa por, sei si onde vamos vai. por la lei, tenemos que mirar se o mobiliario de oficina é reglamentario. Vale, pero e Xa sei por onde vai. E si o Vale, Óscar perfecto. O sea, ten dereito. sí, Bien. por supuesto. Política barata. Pois política barata para vostedes. Para mí Política- non, porque política vostede barata. selecciona as empresas que lle interesa para facer os traballos. Eu selecciono as empresas que venden o que lle fai falta ao Concello de Trasmidas e que me poden xustificar unha subvención cunha factura e están dados de alta nunha actividade. Punto. Pois hai empresas que cumplen eses requisitos. Perfecto. O que pasa que o mellor por non se favor, teñen en conta que por nos favor, se me avisan. están escollendo, se me están escoitando, comprométome públicamente a invitalos no momento que collan e que me digan eses veciños ou ese autónomo ou eses autónomos, porque penso que son dous, que veñan e que me digan, oye, que nós podemos che suministrar este material, pero ten que ser ese material Bueno, perfecto. que me permita xustificar as subvencións. Xa lle digo que é un material moi concreto. Non é facer unha cociña nunha casa particular. É o que che marca a Vale. subvención. Que
xa que saliu ese tema, eses autónomos ofreceronse traballos tamén, non? Pero que se sepa. Eu traslado o que teño que trasladar. Perfecto. O pleno gravase en directo e a xente está escoitando o que se está dicindo. Vale, el contestou, eu simplemente digo que de igual maneira que se ateñen a X, que se ateñan a todos. Si el dice que non se presentaron ou non lles interesou, eso eu xa non abogo por eso. Sí, eu simplemente o recalco. É o tema de saber o fondo. Pois explíquenos, O fondo é a política barata. O fondo é a política barata, porque se usted tuviera interés en que nos contáramos con esas personas, diría aquí, a esta empresa ou a estas personas non se lle convoca, non ten por que dar nombres. Eu li en decreto se non dei nombres de ninguna empresa, non teño por que dar nombres de empresas, Non, por suposto, non se lle dá. Eso en primer lugar, eu non sou como usted. Pero é o fondo de dicir, por que non lle das? Por que tiras toda fora? Non é verdad. Non é verdad. Pero é que non foi falta aclararlo. É que é moi sencillo. É moi sencillo. É buscar o problema onde non o hai. Porque se eu quero facer calquera cousa e teño a posibilidade de facelo e darle un veciño, vou dar. Porque se ten feito e teñen feito cousas veciños e do concello e aquí é buscar problema. Non sempre vamos a fora a Ourense a buscar, ni non sempre contratamos empresas de fora, ni nada por estilo. As cousas, unha subvención para o mobiliario de oficina, ao mellor requiere unhas cousas con mellor ningún autónomo do Concello de Tramiras que se poda dedicar a algo parecido ao mobiliario de cociña, non pode facer. Si os vende, ese tipo de material. Vostede dixo que se lle dado obras ás persoas que vostede está suspeitando. Teñeslle dado obras? Non, se lle teñen ofrecido obras, Vale. que é diferente. Non lle digo que lle teñen obras. Se lle teñen ofrecido. Vale. Bien. Nada máis. Rosa, preguntas. Podes. Sí. Vale. Sobre a imposición de penalidades da obra Mellora Camiña do Bavides, segundo nos comentaran no anterior pleno, abríase expediente e estaban pendentes de valoración. Sabes algo máis ao respecto sobre eso? Valorouse e fixéronse alegacións por parte da empresa e están pendentes de contestar. Vale, non se sabe. Sigue o trámite do tema de penalidades. Xa lle digo, presentáronse, comunicouse a empresa as penalidades, a empresa alegou e está pendiente de resolución. Vale, é dicir, non hai ninguna documentación... Sí, hai documentación que está no expediente. Vale, quero dicir, pero nova sobre as... Sí, nova. Vale. Nova. Tamén, referente á grabación dos plenos, se falla a grabación dos plenos a través da nosa páxina, complícase tamén a redacción da acta. Por iso solicitámoslle como rogo que poña a funcionar o equipo que comprou o Concello e que emitan os plenos tamén en directo, porque é evidente que se molesta cada vez que ten problemas técnicos e me levanto cualquier cousa, entonces, pois, se pode ser, pois que se utilice o equipo. A nosa intención é precisamente esa. Máis que nada, non por solamente por eso. Máis que nada para que non se edite. Vale. Máis que nada para que non se edite. Para que sea real. Pois a ver se é verdade. Entonces, a partir no próximo, estamos traballando no próximo presuposto, e no próximo presuposto van a ver xa unha partida específica para eso. Pois leva un ano e pico acusándonos de que os editamos. A ver a que espera. Pero vou editarse en directo. Non. Que editarse en directo? E aparte, verdade. Sí, home, sí. Sabedes perfectamente o que se editou. Que editarse en directo? Sabedes perfectamente o que se editou. Bueno, O que? o... De YouTube? Aí quedou rogo. Faga as acusacións onde teña que facelas. Non, eu penso non A nosa páxina eu web esa política non a fago. A nosa páxina web gestionámola nós. Usted me eu contesta a min. Sí, pero o pleno é público. Pero é a miña a nosa páxina web. Hai que por todo. Non é a súa do Concello. Con esa vontade. Entón, si quere, poña do Concello. Con esa vontade, a páxina tamén, as redes sociais tamén que temos a nivel de PP de Trasmiras, xestionámoslas nós. A do Concello vai emitir o que en streaming o pleno completo. Pois xa son horas que xa vai tarde. Perfecto.
Pois é o que estamos pedindo. Mire vostede, Bien. que tanto que editamos Paréceme que ben. lle pedimos que o retransmita en directo na Perfecto. páxina do Concello. Perfecto, máis que nada porque teñen problemas. No, máis Máis que que nada nada que porque vostedes teñen problemas máis que nada porque é unha conexión e pode fallar, claro que sí. Teñen problemas para Porque a vostedes emitirlo. ainda non lle vin como Nas vosos perfiles. Sí, claro, non nos perfiles. Perfecto. É que é Oh, evidente. eu no meu perfil non. Podo falar? Sí, É evidente porque se fallou un outro e despois non se pode redactar acta ou o que sea, bueno, então non é verdade. é un apoio. É un apoio, lógicamente. É complementario. Bien. E aparte, se se vai... Eu sempre pregunto se hai nas actas anteriores Vale. se detectan algún erro ou algún fallo. Aí está. Entonces dou por feito que se as aproban é porque están de acordo. Pero bueno, as grabacións son moi importantes porque sale da boca exactamente o que decimos cada persoa. Perfecto. Entonces, para que despois non haxa retraccións como suele facer usted o de eu só me responsabilizo do que digo, non do que vostede entende. Aí aparte, Pois o mismo yo digo, o mismo yo digo. Por suposto. Alguna pregunta máis? Eu sí. Un robo? Dos pardieiros, a min retransmitírome que hai xente que quere facer a conexión da fibra e non deixaron caixa. Non poden poñer o enganche. Bien. E dígolle nombres de personas porque foron varias. Non os digo aquí, evidentemente, pero cando acabo o pleno non teño ningún problema de dicirlle esta persona díxome que o dixera en pleno e esta persona díxome que o dixera en pleno para que vostede vai a falar con eles. Con quen? Con dous veciños que quixeron conectar internet e non puderon. Vale. Acepto perfectamente o nombre dos veciños. Pero teño que aclarar un tema. Unha cousa é o que eu medie como alcalde e o que eu faga como alcalde. Correcto. Correcto. Neste caso usted pode mediar. Hasta certo punto. Hasta certo punto. Entonces, porque iso é un proxecto a nivel nacional. É un proxecto que se leva directamente desde o Ministerio. Non é un proxecto do Concello. Dase a particularidade de que o alcalde de Trasmiras colaborou desde un principio cas empresas que están instalando e que son resultantes da adxudicación desa fibra. Entonces, eu podo mediar e podo facer, digamos, unha mediación entre os veciños e as empresas, pero non teño a capacidade de decidir. Pois medie se pode. Perfectamente. Usted pode dicir a esos veciños que veña a falar comigo e eu intento facer todo o que este na miña mão para iso, para que poidan instalarlle ou que poidan, digamos, agilizarlle, xa que tamén teño detectado en moitas ocasións a contestación que lle dan nestas empresas aos veciños que solicitan o enganche e desde as propias empresas lle dicen no, é que o ayuntamiento non nos dá permiso. Dice, non é que o Concello non lle dé permiso. Patrimonio, ao mellor, non deixa por un poste onde quere a empresa. Ou Confederación Hidrográfica non deixa por un poste onde quere a empresa. Entonces, hai cousas que hai que coller con pinzas. E hai que aclararlo, e hai que ver cada caso. En particular, como é. Sei de algún caso que ten dentro da propiedade unha caixa e non lle dan un tronque. Porque non ten servicio esa línea. Más que nada. Entonces, hai veces que danse particularidades en puntos concretos que non están na miña mão solucionados. Na miña mão está a mediar. E eso sí que me comprometo a mediar e agilizar todos os permisos que estén na miña mão. Por parte do Concello nunca se puxo ni unha sola pega a pôr no terreno
do Concello, chamémoslle acera, chamémoslle calle, chamémoslle calquera tipo de permiso que ten que dar o Concello para pôr os postes que requira un enganche de fibra. Ningún. Que se lle achacou en varios sitios? Sí, achacouse. Pero sen ter razón. Vale. Mais? Deixábamos pendiente o do cuartel da Garda Civil para o final, para robos e preguntas, para que nos explique a situación. E a min gustaríame facerlle unha pregunta porque a descoñezo. O edificio do cuartel da Guardia Civil a quen pertence? O Concello ou a quen? Ao Concello de Trasmiras. O Concello de Trasmiras, é titularidade nosa. Sí. Por eso, á vista de que a comandancia nunca lle fixo ninguna reparación ni ningún arreglo, vamos coller e vámoslo facer nós. Se non poderíamos facelo nós. Porque, como é evidente, se estaban aí, levan aí desde o ano 96, é porque o Concello de Trasmiras lle cedeu as instalacións. A Guardia Civil non se meteu aí do ocupa. Entonces, creo que a quen lle correspondería facer o mantemento do edificio e facer o mantemento das instalacións, como é lóxico, é a comandancia. En que estamos? Xa digo, non hai ninguna comunicación oficial por parte da comandancia nin da compañía ao Concello de Trasmiras, nin por parte da subdelegación do Goberno, ao Concello de Trasmiras. O que sí que podo dar conta neste pleno é das comunicacións que lle fixo formalmente o que sí que podo dar conta é das comunicacións formales que lle fixo o Concello de Trasmiras derivadas dunha conversación, dunha reunión sorpresa que tuvo o capitán da compañía e o teniente coronel da comandancia comigo, como alcalde, na que se me comunicaron verbalmente, que ainda non o teño, digamos, de forma oficial, que hai unhas deficiencias de humedades no ambiente do traballo por parte do Servicio de Prevención de Riscos Laborais da Guardia Civil, e que por esa razón que se trasladaban, ou se iban a trasladar, mellor dito, se iban a trasladar os guardias ao cuartel de Vilar de Barrio, 2 en particular, e o resto que iban a traballar desde a comandancia de Belén. Que en ningún caso iba a quedar o Concello sin o servicio de patrulla da Guardia Civil. É o que se me comunicou verbalmente nunha reunión sin previo aviso. Quen lle comunicou? O capitán e o teniente coronel. Eu, automáticamente, convoquei unha roda de prensa para darlle conocemento aos veciños e puxen a disposición da subdelegación do Goberno un escrito no que lle proporcionamos desde o Concello de Trasmiras as instalacións da Escola de Música para que poidan seguir exercendo o seu traballo a Guardia Civil e en canto duren a reforma do cuartel e que asumiría o Concello de Trasmiras a reforma integral do cuartel. Neste momento, a subdelegación do Goberno ten no seu poder
unha memoria valorada cunhos planos dos servicios que ofrecemos na reforma. Por se acaso, eles nos corrigen algo que nos digan, pois, necesitamos un habitáculo máis, necesitamos unha oficina máis. Evidentemente, hoxe, os servicios que ten que ofrecer un cuartel non son os mesmos que tiña que ofrecer hai 30 anos. Antiguamente, pois, normalmente, dotábase de a parte de abaixo do cuartel, que eu creo que está en perfecto estado. Onde está o problema é de humedades e de malestar na vivienda, que está totalmente deshabitada. Non hai naide que viva na vivienda, xa que antes os cuarteles constaban de a parte de atención ao público e da vivienda do comandante de puesto, do mando do puesto. Ou de algún, no caso de que o mando non quixera vivir, pois, se había alguén do puesto que o solicitara, vivían no propio cuartel. Entonces, aí é onde están os problemas de humidade e aí é onde está a insalubridade, non nas oficinas abaixo, nas de atención ao público. Entonces, o que se lle propón é rehabilitar o que é o edificio inteiro como servicio dos guardias e de cuartel, pois con vestuarios masculinos, vestuarios femeninos, baños pos guardias, baños por servicio público, adaptados, accesibilidade, e darlle, digamos, un planteamento de hoxe en día ao cuartel de Tres Miras. Iso foi o que se lle fixo chegar á subdelegación de goberno, e en caso de que non fagan ninguna corrección, no próximo presuposto temos a ben levar esta obra como reforma integral do cuartel de Tres Miras. E isto é o ofrecemento que se lle está facendo a tanto a Guardia Civil na comandancia como a subdelegación do goberno, que é o órgano político e de decisión ao que eu me teño que dirigir como alcalde. Supoño que eles terán que dar os seus trámites e terán que facer os seus informes. Pois, a partir de aí, eu dareille un tempo prudencial para que valoren e que me digan, pois, corregiríamos isto. Vale, corregir o que eles me digan no proxecto de adxudicación o sea, de execución, para poder adxudicar a obra e poder licitar a obra de reforma do cuartel. No próximo ano a obra estaría feita. En canto a decisión está encima da mesa. Non me trasladaron, non me deron traslado de nada. Oficialmente, eu sigo mantendo a oferta das instalacións da Escola de Música. Falouse ca asociación, falouse cos usuarios da Escola de Música e non puxeron ninguna objeción de cara a poder arreglarse como puideran durante o tempo que duren as obras e que tuvera que estar na Escola de Música os guardias civiles. A partir de aí estou pendiente do que me digan. Se non me dicen nada, damoslle pa diante a memoria valorada, facemos o proxecto que nos permita adxudicar a obra e punto. De que importa a memoria que ten? A memoria estamos indo a 150.000 euros máis IVA. O sea, a reforma integral do cuartel. Do cuartel quedan prácticamente as paredes. Sería cambiar os techos todos, cambiar tabiques, porque dunha vivienda hai que facer baños masculinos, baños femeninos, como vos dixen, unha sala de xuntas, vamos a meter a escaleira por a parte de adentro, para evitar a entrada o sea, cuantas menos portas teña o edificio mellor, e iso todo é unha reforma que supón
pois, bastante inversión considerable. E a inversión vaise facer a través do, non sei, de subvencións nominativas, de remanente... Do que nos permita. En principio, por o pago único que nos fai a Diputación, poderíamos acometer esa obra. Se podemos utilizar remanente, utilizaremos remanente. Se podemos, se neste medio tempo consigo unha subvención de vicepresidencia ou de presidencia da Xunta, pois metémola aí. E a financiación, a día de hoxe, o Concello de Trasmiras pódome comprometer a ela. Despois, de onde veña, ou ben de fondos propios ou ben de fondos de outras administracións. En principio, eu estou contando con fondos propios do Concello. Evidentemente, se podo evitar que sean fondos propios e dou conseguido unha subvención fora, ou se me ven mañá e me dice a comandancia de que se encarga eles de facelo, eu por min encantado. Ao mellor dentro de 2 meses temos eleccións e cambia ao mellor a política dos pequenos cuarteles. Ao mellor a partir de uns meses decídese recuperar os cuarteles pequenos que están todos abandonados e non están todos en mal estado. Ao mellor collen e o Ministerio decide, no, vamos a manter os cuarteles. Entonces, ao mellor, unha vez que hai eses cambios, ao mellor pode eso. Porque eu creo que nos próximos meses vai haber moitos cambios. Sí, seguro. Pois o sabe usted, eu non. Non, vai nos a ver despois á tarde. Seguramente xa vai empezar a salir as noticias á tarde. Algo máis? Non. Vale, pois levantamos a sesión. Moitas gracias. Solo para que...